disfrutade da festa do Bonito de Burela. Miles de persoas de todas as idades fixéronlle caso ao actor Sergio Pazos e participaron esta fin de semana na Feira do Bonito de Burela. Tengo 5 años. Mi nombre es Aitana y estoy aquí para ver a fiesta de Bonito. Na súa 33ª edición, a Feira do Bonito volveu ser un éxito. Un día guapo para Burela, ten moito atractivo porque a parte do Bonito temos a Feira Produar, que é unha feira monográfica de artesanía e produtos ecolóxicos de comer. Temos tamén unha novedade este ano que é unha cuestión de pintura, unha pintura mural que estamos facendo aí no Peirao do Porto. Unha festa con importancia económica e turística. Somos un dos postos pesqueiros máis importantes de Galicia, non? Este e o de Celeiro creo que son dos portos máis importantes de Galicia e creo que é digno de poñelos en valor. Para dar de xantar a tanta xente, cociñáronse case 3 toneladas de bonito, que serviron en distintas presentacións. Sen empanada, grella, hai ventresca, hai lomo, hai cogote, hai de todo, me caja na tos. Preparáronse máis de 4.000 pratos, coa axuda de moitos voluntarios, o máis veterano de 87 anos. Agora hai que pelarlo. Sacarle a piel. E todos vencellados ao mundo do mar. Meu home, por desgracia, morreu, pero foi mariñeiro sempre. É o meu fillo mariñeiro, é o meu neto mariñeiro, e non hai máis homes na miña casa. Moito traballo, como o que lle deu o Bonito a Burela. E axudou, desde logo, a marea tras marea de conseguir este pueblo medrar a unha barbaridade. Eu penso que foi fundamental no plano económico, no plano social, no plano cultural incluso, porque axudou moitísimas familias, pero moitísimas, a organizar e a formar aquí un proxecto de vida aquí no pueblo. Penso que significa o darse Burela hacia fora, por así decirlo. Burela fíxose moito Burela a través das costeiras de Bonito que se facían antiguamente. Hoxe en día son moitos menos os barcos que pescan Bonito, pero aínda así sigue sendo importante e eu penso que o Bonito forma parte da esencia de Burela. Moitos turistas chegados de distintos lugares saborearon o Bonito. Porque estamos no verán e hai que aproveitar para salir. O ambiente é sensacional. E a comida abundante e rica. Está buenísimo. Está quesito. El bonito muy rico, la empanada muy rica y la feria está genial, muy bien organizada y no sé, divertida. Para el que viene de fuera, que no está acostumbrado a comer cosas tan ricas, pues fantástico. Muy recomendable. Muy bien. Llevamos unos 20 años viniendo a ella. Tamén aproveitaron para repoñer forzas os membros do plantel do Burela Fútbol Sala. Burela se vive muy bien, se vive cómodo, se vive tranquilo, se come bien. ¿Qué te voy a decir? A Feira do Bonito de Burela é festa de interese turístico galego e xa vai camiño da declaración de interese turístico nacional.